recientes. Podeche falar de un concretamente, fai breves unha semana ou pouco máis, houve un conflito en Santiago de Compostela, unha manifestación de unha asociación chamada Galicia Bilingüe, e ali houve uns incidentes. Que visión tedes en terra galega, ou ti particularmente como candidato, sobre eses incidentes, e o que pode haber de filosofía, non sei se me explico, detrás de todo eso, non? Mira, se non é cuestión personal que teño candidato, que neste caso son eu, nin a idea que teño o partido, vale? Na Constitución española dice que todo o mundo ten direito a manifestarse. Se todo o mundo ten direito a manifestarse, é un direito que está recollido na Constitución, pois nadie pode ir a agredir a alguén que se está manifestando. É tan sencillo como respetar unha carta en manda que aceptamos todos os españoles. Entón, me parece vergonzoso que ti vayas a manifestarte por algo concreto que te atañe a ti ou a un colectivo e que veña un grupo de xente a agredirse. Non, pois esa xente que convoque outra manifestación para reivindicar as súas cousas, porque aquí podese reivindicar todo, pero respetando a todo o mundo. Iso é a grandeza, entre outras cousas, da democracia. O sea, ti podes facer, dentro dunhos límites, o que está recollido nas leis, sin faltar o respeto aos demais. Son normas de convivencia básicas. Cando se rompen esas normas de convivencia, non é que sea cuestión dun partido político ou dunha determinada persona que pense dunha maneira ou de outra. Creo que todo o mundo temos que aceptar esas normas de convivencia. Se tú queres respeto, tens que respetar. Se eu quero que me respetes, tens que respetar a ti, senón vamos a andar a paus, non? E iso, pois, o que pasou aí me parece unha falta de respeto hacia todo, xa como persona, como institución ou como que sea. Está ben coñecer a vosa opinión, porque además sodes un partido que, imagino que obviamente se manifesta defensor da lingua galega e da identidade galega, non, imagino, non? Porque como partido sodes nacionalistas galegos de centro ou algo así, non? Mira, non somos nacionalistas porque somos galegos, e somos de centro porque non queremos nin as ideas que teñen os da dereita nin da esquerda. E, sin embargo, sendo nacionalistas, queremos vivir dentro do Estado español. Estamos amparados por unha Constitución. Outra cousa é que desde o noso partido pidamos para Galicia, pois o que, por envexa que eu teño, pois o que pedimos catalán aos vascos. Pero iso é envexa personal, envexa sana. Eu quero chegar a uns niveles tanto de educación como de benestar social, como de economía, como teñen os vascos e os catalás, non? Entón, eso sí é ser nacionalista, pero eso como un pai que quere o mellor para os seus fillos. Os galegos tenemos que querer